producidos neste sexto congreso reafirman unha vez máis que a Ciga Saúde é unha organización viva, onde as discrepancias constructivas reforzan o noso posicionamento e ideario sindicales, facéndonos cada día máis fortes no noso traballo sindical e permitíndonos enfrontar con firmeza os retos que nos presentan, tanto na defensa do sistema sanitario público como na defensa dos dereitos sociais e laborais que nos pertencen. Temos 4 anos por diante para seguir a fortalecer a organización, para facela máis participativa, fomentar o debate, para que todos e todos, desde esa discrepancia, nos sintamos militantes do mesmo proxecto. Na medida que sigamos fortalecendo como organización, os traballadores e traballadoras seguirán vendo na CIGA un sindicato que non só defende os seus intereses laborais, sino que co conxunto da sociedade siga a loitar por unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, na que non teñen cabida esas políticas neoliberais que o único que nos conduce á pobreza, á discriminación e á desigualdade. Eu, para rematar, só quero decir unha cousa que di Rosalía. Ánimo, compañeras, compañeros, toda a terra é nosa. As consecuencias destas políticas de privatización e de recortes sofres a cidadanía en forma de peor calidad asistencial, alumnas en listaxe de espera cirúrxica e de provas diagnósticas, camas e quirófanos pechados, infrautilización dos centros sanitarios, os objetivos do PP están ben claros, desmantelar a sanidade pública e entregarle ao gran capital. É realmente unha situación moi difícil, temos que asumirlo así, é unha situación que non vamos poder mudar a curto plazo, que vai levar moito tempo ir mudando cousas, ir recuperando dereitos que nos están a roubar. Tamén temos que ser plenamente conscientes de que todos os dereitos que temos, a calidade que de vida que hoxe temos, non nos veu regalada por ninguén. Foi algo que fomos conquistando a clase traballadora tras moitos anos de loita, pasando por momentos realmente moi difíciles. O momento que temos hoxe é un momento difícil, pero xa vivimos tamén en etapas anteriores momentos moi difíciles que a través da solidaridade, da organización e da nosa loita conseguimos ir superando e mellorando os nosos dereitos e a nosa calidade de vida. Polo tanto, non ten por que ser distinto nas actuales circunstancias.